E quixen abrir e tupime que estaba así. E, o cura fechou mal a porta. E xa vin que estaba todo eso de dentro roto, e xa non entrín, xa esperín a que viñera a Guardia Civil. Así comezou o día para Rosa Aragunde. A San Cristá da Igrexa de Corbillón chegou ao redor das 10 da mañá ao templo para atoparse con esta desagradable sorpresa. Ao terminar a misa, pois, fechei todo, cerrín e marchei para que eu non vivo aquí, agora. E, bueno, a mañá, cando viña para cá, pois, avisoume a sacristana de, bueno, que habían entrado. Tupime que habían entrado aquí cas cousas rotas, a porta da casa do cura, da bodega e aquí a da San Cristía, que todo revolto. Aproveitando a noite, os ladróns tiveron vía libre para percorrer as dependencias eclesiásticas de Corbillón para engordar o seu botín, unhas pescudas que deixaron numerosos desperfectos. Romperon as portas, a da San Cristía, esta estaba esforzada, a da bodega, a da porta da casa, e foi co que nos topamos á mañá. A pesares do empeño dos asaltantes, só atoparon uns poucos cartos que se gardaban na San Cristía. Da hora estuven colocando cousas, único había uns poucos cartos de vender unhas velas que serían 20 ou 30 euros, non creo que tuvera máis na cestilla, porque non suele quedar aquí. De hecho, claro, non hai, imágenes non as levan, porque é moi difícil logo despois desfacerse dela, non? É iso, é o daño que fan. Os feitos xa foron denunciados ante a Garda Civil e 2 axentes trasladáronse ata a Igrexa de Corbillón para buscar algunha pegada que axude a identificar os responsables do roubo. Así as cousas, os fregueses xa aseguran que se trata do cuarto que sofren nun breve período de tempo. Teñen na casa Iglesias, esta pobre, xa entraron polo campanario, total nunca leva nada. É que non teñen nada que levar, que é de estrago que fan simplemente. De todas as veces que viñeron é todo de estrago, outra cousa non.